Pois nada, imos comezar. Boas tardes, benvidas e benvidos á segunda sesión de Tempo da Psicoloxía. Eu son Tamara Montero, vou ser quen modere esta segunda mesa redonda. Se as novas tecnoloxías son unha boa ferramenta para contribuir a rachar coas fendas sociais e como se poden utilizar para acadar este objetivo, é o que imos debater durante a vindeira hora e media. Acompáñame 4 convidadas que de seguro chegarán perspectivas moi diversas e interesantes sobre estas cuestións. Entón, nada, vou empezar presentando a cada unha delas, a ver como están situadas, vale? Comezo polo extremo contrario. Rosa Arcos, presidenta da Federación de Asociacións de Mulleres Rurais en Galicia, unha entidade que axudou a fundar. A súa vinculación coa igualdade do mundo rural vende vello, comezou a colaborar no ano 86 con Unións Agrarias e incorporouse a súa estrutura no ano 88 e ademais foi pioneira dende a súa etapa estudantil. Foi a primeira muller representante do estudantado no Consello Escolar do seu centro e membro do Consello Escolar de Galicia. O seu carón está Susana López Abella, que é secretaria xeral de Igualdade dende o ano 2011, e tamén é xornalista, como a min. Realizou estudos de empresariais entre 1999 e 2003, exerceu de concellera de Cultura en Chantada. Foi deputada no Parlamento, no Pazo do Hórreo exerceu de vicesecretaria executiva e voceira de Benestar Social do PPDG. Tamén foi secretaria xeral de Familia e Benestar. O seu carón está Patricia Gómez Salgado, que é doutora en Psicoloxía pola USC e actualmente desenvolve o seu labor en FEAFES en Ourense. Ademais, é membro da Unidade de Psicoloxía do Consumidor e do Usuario da Universidade de Santiago, colabora co Departamento Psicopedagóxico da Fundación Ingada. Tamén é profesora da Universidade de Vigo e da Universidade Internacional de Valencia. Aquí ao meu carón está María José Fares, que é licenciada en Psicoloxía pola USC e máster en Serontoloxía pola Universidade da Coruña. Ten unha longa trayectoria no ámbito da psicoserontoloxía. Na actualidade é consultora no ámbito dos servicios sociais, especialmente no que ten que ver coas accións formativas para persoas maiores e profesionais ao seu cuidado e a aplicación das tecnoloxías de información ou envellecemento activo. Boa tarde ás 4. Bueno, nada, pois para romper o xeo, abrir un pouco o debate, teño aquí unha primeira preguntiña moi xeral. Gostaríame saber que teñen achegado as novas tecnoloxías aos vosos respectivos ámbitos de actuación e ata que punto son importantes. Comezamos, se vos parece, pola banda da alá. Rosa. Bueno, moi boa tarde, moitísimas gracias por convidarnos a estar aquí a unha asociación como nós, unha federación de asociacións de mulleres rurais, que pode parecer así un pouco extraño que veñamos a partillar sobre cousas de novas tecnoloxías, pero estamos encantadas de poder estar aquí e además quero agradecer tamén aquí as compañeiras de mesa que vamos a estar aquí contertuliando. Ben, para nós quizá o que nos achegan as tecnoloxías ou o que esperamos das tecnoloxías, tanto dende a perspectiva da propia asociación como dos traballos que desenvolvemos, que traballamos por exemplo, con mulleres maiores que viven en zonas rurais, traballamos con mulleres máis novas que están poñendo en marcha proxectos de emprendemento. Temos, entonces, expectativas diferentes, non? Por un lado, por exemplo, coas mulleres máis novas cas que traballamos en programas de emprendemento, o que esperamos das novas tecnoloxías é que podan ser unha ferramenta que as axude a visibilizar os seus negocios, a visibilizar as súas iniciativas, que podan ser ferramentas que as axuden a trascender a brecha que hai no territorio, pois a veces facerse publicidade desde unha pequena aldea para que alguén que vive nunha gran cidade poda consumir o teu produto ou poda vir ao teu aloxamento, pois vai a ter moito que ver con esa capacidade de trascender o territorio. E entonces pois é un pouco que buscamos, non? Que trascendan, que nos fagan máis visibles e que además nos axuden a rachar un pouco coa fenda do territorio. Para as persoas maiores, sin embargo, as expectativas son moi distintas. As persoas maiores cas que traballamos, sobre todo mulleres, están falando de socializar, de buscar espacios de encontro, de aprender cousas novas, de incluso interactuar, que lles permitan interactuar con xente máis nova da súa casa e ao mellor buscar aplicacións que lles sexan útiles. Hai un ratiño falaba coas compañeras de algunha delas, como por exemplo un dos accidentes máis habituales entre as persoas maiores no ámbito do fogar son as caídas, e hai aplicacións que tú instalas no móvil e se o móvil cae de golpe, pois manda unha alerta para que alguén te poda ir a socorrer, e nos ensinamos a utilizar, por exemplo, esas aplicacións, ou outras máis divertidas como por exemplo poder localizar as súas fincas
irte co teu teléfono e utilizar un programa que geolocaliza a tua finca, que lle marca o perímetro da parcela e que además che xuxire que podes plantar en esa finca, se é de monte, se é rústica, e che pode facer ese tipo de xuxerencias. Entonces, a xente maior ao mellor busca máis ese entretenimento, esa utilidade, e é un pouco así por poñervos un exemplo, pero bueno, en calquer caso, sí que é certo que ser muller maior e vivir no rural é unha fenda digital moi difícil de superar. E vou deixar aquí así desta primeira volta. Susana. Sí, bueno, antes de nada tamén moi boa tarde e agradecer moitísimo a oportunidade de estar aquí nesta mesa. Ademais, bueno, nomeadamente con Rosa temos líneas de colaboración e temos moitas cousas en común, moitísimas cousas máis en común do que podades pensar e o que podemos pensar nos mesmas, non? Sobre todo a loita pola igualdade e a loita tamén contra a lacra da violencia machista. E con FEACES, bueno, estou tremendamente agradecida, aparte de que, bueno, tamén temos líneas de colaboración e outras cousas, entre outras cousas un convenio gracias ao cal temos unha casa de acollida para mulleres con enfermidade mental na Mariña Lucense, non? Por lo tanto, estar aquí nesta mesa, bueno, e por suposto, tamén ca compañeira que, como decía Tamara, está máis á dereita, tamén temos cousas en común, sin duda, non? Que nos pode aportar as novas tecnoloxías? Bueno, eu estou un pouco na línea de Rosa, non? E de feito, a nos preocupaba moito a fenda de xénero que existe entre as mulleres maiores e no medio rural. Por iso que é verdad que a través do Colexio de Psicología, non, a través do Colexio de Informáticos e Informáticas de Galicia, levamos anos traballando precisamente na alfabetización digital. Por moitas razóns, porque hoxe hai que coñecer efectivamente as novas tecnoloxías para facer algo tan sinxelo como pode ser pedir unha cita, non, ao noso centro de saúde, ou conectarnos cos nosos fillos, cos nosas fillas, cos nosos netos. Eu nunca esquecerei, e prometo ser moi breve, se non córtame Tamara, xa sabedes a tendencia que temos ás políticas. Recordo en unha ocasión en Xermade, ademais, que fixemos ese curso de alfabetización digital e eran gandeiras, por certo, a maioría delas de varias asociacións que existen. Hai moito movimento asociativo en Xermade, grazas tamén a persoal municipal, a técnicas, nomeadamente, educadoras familiares que, hoxe teñen unha delas, ten ademais unha labor maior, afortunadamente, pero que fan que haxa un movimento asociativo moi vivo no medio rural. E recordo que cando rematou o curso fomos ali a facer a entrega dos diplomas, unha cousa que tamén agradecen as mulleres do ámbito rural. Non sei se coñecedes Xermade, pero queda moi no interior de Lugo, e eu lles preguntaba que tal, se estaban contentas, naquel caso era un profe, se estaban contentas co profe, non? Entón, todas me dixeron que sí, que estaban encantadas, e unha delas levantou a mão e dixo: eu quero dar as gracias por isto, porque cando contei na casa, gracias a que Manuela me había insistido moito, Manuela era educadora familiar, me insistiu moito en que tiña que vir a este curso, a verdade é que o meu marido se reiu de min, e o meu fillo pequeno se reiu de min. A donde vas ti con 60 anos, gandeira, que non sabes como é nin un ordenador? Entonces, ela, entre lágrimas, dixo: o segundo día fun mercar o millor portátil que xa falaba, o millor portátil que había na tienda, e ademais un teléfono destos inteligentes. E o millor que fixen xa, o millor que me pudo pasar, foi que coñecín a miña neta que está en Alemania, porque ali estaban o seu fillo e a súa nora, e conocín a miña netiña que está en Alemania, e agora me conecto todas as noites para darlle as boas noites gracias a vir a este curso, non? Eu a min con eso xa me chegou para sempre, non? Me parece unha das formas máis maravillosas, pero é verdad que o que dice Rosa, que hai unha fenda. É moi importante o que foi un secretario de Benestar, a teleasistencia, o que permite que moitas mulleres, homes que están solos, e sabedes que temos un grave problema en Galicia de demografía, pois estén conectados. A miña propia sogra moitas veces me conta, e me enterei outro día que estaba de cumpleanos, ela dice que ten 2 cumpleanos, non vou explicar por qué, e os de teleasistencia me chamaron para decirme que tal estaba,
e para felicitarme o cumpleanos. Isto o fago extensivo, conto esa anécdota. E outra cuestión que estamos utilizando concretamente na Secretaría Xeral son as redes sociales. Nos parece unha forma moi positiva, inta que falábamos onte os riesgos das novas tecnoloxías, as redes sociales para chegar, gracias a Facebook, que utilizan moito no ámbito rural, ou a moitas asociacións para comunicar o que se está facendo no ámbito da igualdade dentro da administración e tamén nos distintos concellos de Galicia. E dúas apps que temos tamén co Colexio de Informática de Galicia, unha é para guiar as mozas sobre a prevención e a onde acudir en caso de agresión sexual, e a outra app que é sobre violencia de xénero, que hai que facer no caso de estar sufrindo ou que ves uns primeiros sinales de violencia de xénero. Perdón por a extensión, non poderíamos falar moitos máis, pero eu creo que as novas tecnoloxías, dende o ámbito educativo, pasando por as persoas solas, maiores, que é verdad que se están facendo cada vez máis cursos de formación, e ves como a miña mãe, que hasta fai pouco non collía un teléfono destos, agora nos manda WhatsApp, tamén eso ten o seu peligro, non? Formar un grupo con todos 4 irmáns, eso, sobre todo cando son estas máis que queren estar enteradas de todo, a pesar de que ti teñas xa moitos anos. Entón, eu creo, son unha gran defensora das TICs para moitas razóns, pero supoño que nos preguntará tamén a outra parte. Bueno, Patricia, non sei iso dende FEAFES que vos achegaron as novas tecnoloxías. Isto funciona. Hola? Sí, vale. Bueno, boas tardes a todos, moitas gracias polo convite e a organización, por suposto, e a todos os que estades hoxe aquí, porque seguro que había máis plans en Compostela para un martes á tarde. Entonces, bueno, en primeiro lugar, veño de Saúde Mental FEAFES Galicia, que, bueno, explico vos o que é, porque un realmente cando falo da federación moita xente pon así cara rara, non? Sobre todo o escoitar o de FEAFES, que é un acrónimo así complicado. Somos a Federación de Asociacións de Familiares e Persoas con Enfermidade Mental de Galicia. Traballamos pola mellora da calidade de vida das persoas con algún tipo de trastorno ou enfermidade mental e das súas familias, valga a redundancia. Estamos en toda Galicia, forman parte do noso paraugas como Federación 14 asociacións, que hai tamén espalladas por as 4 provincias galegas. E, bueno, o forte do noso traballo, o centro do noso traballo é a inserción laboral das persoas con enfermidade mental. Tratamos de axudalas a volver a entrar no mercado de traballo ou a entrar por primeira vez ou a mellorar a súa empregabilidade en todas as súas facetas, non? Entón, neste campo, precisamente, o tema das tecnoloxías, revolucionou un pouco, non? Como era antano, se pensamos hai uns anos como era buscar emprego, e se o pensamos agora, hai un cambio bastante grande, non? Dende elaborar un currículum, ter as ferramentas necesarias para poder facelo, tanto de hardware, non? Como de software, como de coñecementos para poder facer agora con esas plantillas tan molonas, ademais, que hai agora, hoxe en día e demais. É necesario plantexar toda unha búsqueda de emprego a través de páxinas web, non? De búsqueda de emprego, Infojobs, Galejobs, todas as ETTs teñen un perfil que ademais non che vale un currículum para cada un, senón que hai que volvelo a facer todas as veces. Entón, para iso fai falta paciencia, axuda e ganas para facelo todo aí. Fai falta, por tanto, alfabetización digital, non? Neste sentido, neste eido, que é unha das fendas, non? Que ocorre entre o noso colectivo en moitas ocasións, pero, bueno, dende FEAFES Galicia, por exemplo, é algo que soemos facer obradoiros de alfabetización digital, todos os anos hai, e varias edicións para axudar neste sentido. Despois tamén, ademais de empregalo como unha propia ferramenta para a búsqueda de emprego, tamén algo que estamos tratando de remarcar é o de ser conscientes con respecto á nosa pegada digital e á nosa identidade digital, non? Porque agora somos máis ao lado profesional do boca a boca, non? Que poida decir unha referencia nosa, un xefe, unha xefa antiga, un compañeiro ou compañeira que tiñamos antes, senón que tamén todo o que facemos nas redes sociais, todos os comentarios que facemos, as fotos que subimos, os vídeos que compartimos, todo din algo de nós, non? Estamos aí facendo de escaparate e demostrando e facendo ver quen somos. Entón, nese sentido, tamén, sobre todo, concienciar e empoderar de que sexan eles e elas quen decidan como
como queren mostrarse nese sentido. E despois eu creo que tamén algo esencial é que é un altofalante, non? Hoxe en día, sobre todo as redes sociais, é un altofalante para o propio colectivo, non? De feito, por exemplo, en coordinación ca Fundación Barrié, DOA, que é unha das asociacións que forma parte de FEAFES Galicia, concretamente, pois fixeron un obradoiro para empoderarse, para coñecer como a linguaxe audiovisual, como empregala, e para, desa maneira, poder contar eles aquilo que queiran, non? E a partir de aí, bueno, hai un comité, teño un comité audiovisual agora, pediron financiamento para ter unha propia cámara, pois xa fixeron curtametraxes, xa fixeron campañas como, por exemplo, botemos o estigma ao lixo para tratar de concienciar sobre o estigma que hai ao redor do colectivo. Todo isto, bueno, como ferramenta, sobre todo eso, de empoderamento, que eu creo que tamén é a outra parte moi importante. E, bueno, para comezar, creo que estivo ben. Bueno, primeiro, moitas grazas por chamarme. Eu represento nesta ocasión a ATEGAL, que é as aulas senior de Galicia, que levan moitísimos anos facendo primeiro actividades de alfabetización digital, pero vemos que cada vez a responsabilidade é maior por todo o que vou recollendo, o que fostes falando, o tema das mulleres no rural, visibilizar, empoderar diferentes capacidades. E dentro do que é envellecemento activo, temos moi claro que é o 30% da población que ten máis de 50 anos en Galicia e que están a punto de xubilarse xa os baby boomers para o ano 24, o sea que vai supoñer un importante número de persoas que non poden estar alleas a tecnoloxía en un dos casos, non? Eso xa o temos moi claro, tanto a Tegal como todos a rede de entidades que traballamos a prol da xente maior. E, ademais, creemos que a tecnoloxía ten que ser unha ferramenta de inclusión social, non? Que vai un pouco na liña do que falades, verdade? Tanto para a muller rural como para a muller maior e para todas as persoas, non? A tecnoloxía aporta espazos de encontro, non? O tema da neta ou de reunir os fillos. Nós temos escoitado moitas historias desas, por exemplo, pois incluso un feito tan terrible como pode ser que a tua nai este en un centro ou unha residencia, por exemplo, non? E que toda esa familia teña un grupo con ese objetivo e ao final ese grupo pois o que fai é acercar aos membros da familia, non? Evidentemente é unha ferramenta de comunicación, a Unión Europea ten como unha prioridade, non? En política social, pois rachar ca fenda digital, verdad? Entón, en Galicia creo que somos un escenario perfecto polo tema da tanta xente maior que temos, verdade? Como chamamos nós a revolución da longevidade, e esa revolución trae moitísimas consecuencias. E unha ferramenta ten que ser a tecnoloxía. E temos que darnos conta que a xente maior da que falamos, estamos falando de xeracións moi diversas. Falamos de xente que está a punto de xubilarse, que ten 55 anos, a xente que ten 90 anos. E nos nas aulas impartimos formación digital para todo ese tipo de xente. E, sobre todo, agora intentamos que sexa un elemento transversal, que todo o que facemos ao largo das aulas teña que ver ca tecnoloxía, non? Pois de estimulación cognitiva con plataformas, a dar clases para coñecer ese tipo de aplicacións tan útiles para a vida, ferramentas de comunicación, de redes sociais tamén, non? Que, bueno, sí que o Facebook xa comentastes que é unha das ferramentas que máis empregan. É unha cousa moi importante tamén que son a población que ten máis capacidade económica, non? No noso sector chamase a economía plateada. O mercado en xeral xa é consciente dese feito, non? De feito, saiu outro día un estudio que encargou L'Oréal París, non? Onde a xente maior é a que merca a través de internet a metade das cosméticas que venden en España, non? Bueno, por dar así datos de agora, de fai nada, non? Por exemplo, hai unha feira de tecnoloxía en Las Vegas, o CES, creo que se chama, que celebrouse agora en xaneiro, unha das novidades foi tecnoloxía para coidadores
para persoas maiores, non? Pois o tema da vigilancia para o fogar, non? A seguridade do fogar, a cosmética, a saúde, as viaxes, bueno, que hai un amplísimo mercado e a verdade é que a sociedade e sobre todo as empresas están dándose conta, non? Bueno, están aí. Bueno, unha das análisis nas que coincidades estes días previos que falei con vos é que as novas tecnoloxías poden servir para rachar coas fendas sociais, pero ser elas mesmas tamén unha fonte de discriminación. Entón, quería que dende a vosa experiencia, que nos explicarades que leva a convertir en discriminatorias as novas tecnoloxías e como se pode evitar que isto aconteza. Facemos a ronda contraria, empezamos por Majo, se vos parece. Dende logo, non? Por exemplo, que estábamos falando antes de entrar, non? Que hai unha resistencia moi importante, non? E sobre todo en xente moi maior, a que isto non é para min, non vou ser capaz de entendelo, non? E sí que é unha labor dos profesionais tamén intentar acercar ese tipo de ferramentas e explicar como é a tecnoloxía que está en todo da vida, non? E que é necesario para integrarse na comunidade. E nese xeito sí que temos moito que facer. En Ategal, por exemplo, pois coa Fundación Vodafone, pois 5 anos dando formación, clases de informática, estuvimos no rural tamén con ese proxecto, pois intentamos que a xente maior participe nos procesos, non? E, por exemplo, temos un espazo que chamamos Senior Lab, onde intentamos conectar as empresas ou as entidades ca xente maior para que testeen produtos, non? Para que realmente sexan cidadáns activos e que os profesionais, entidades, empresas poñamos a súa disposición dende produtos a servicios que lle interesen de verdade, non? De feito, por exemplo, en inteligencia avanzada colaboramos con Televés, con Cruz Vermella en un proxecto que se chama Activate Project, non? E son eles os que están probando o produto e dicindo o que lles gusta ou que non. É dicir, que ao final temos que brindarles esa oportunidade de que sexan eles os que participen, non? Dunha forma verdadeiramente activa. E pensamos que ese é o gran, bueno, nos chamamos o gran pacto social, non? Esa idea, que eles teñan a participación, porque ademais non podemos esquecer que vai ser o 30%, bueno, en Galicia xa é o 30% da población, é moita xente que temos que ter integrada. Patricia, non sei... Sí. Uníndome o que di Majo e pensando no noso colectivo, o primeiro que me ven á cabeza cando falamos de tecnoloxía é o custo que a tecnoloxía supón, non? Estamos falando o colectivo das persoas con enfermidade mental, tamén agora que falaches ti de números, non? Viñanme á cabeza, a finais de 2019, saía un estudio que di que o 80% da poboación que ten unha enfermidade mental está en paro, está desempregada. De feito, é o colectivo con discapacidade que ten unha porcentaxe, unha taxa de desempleo maior. Entonces, bueno, se partimos desa base, non? Que o 80% non traballa, podémonos facer unha idea de que seguramente os recursos económicos desas persoas non sexan moi bollantes, non? Nos, de feito, pois eso, moitas das persoas coas que traballamos viven a través de prestacións ou ingresos familiares, ingresos de outro tipo, cando traballan tamén do seu traballo, por suposto, ou de subsidios e demais. Pero o custo soe ser a primeira barreira, non? Porque, bueno, aínda que agora Xiaomi pois parece que democratiza un pouco, comprarse calquera tipo de, pois desde portátil, smartphone, tablet, o que sexa, supón un desembolso que se eu vivo mellor con 400 euros ao mes ou con 500, pois, bueno, teño que pensar 2 veces antes de facelo, non? Unido ao custo está, ademais, a obsolescencia programada, non? Que todos sufrimos, que os 2 primeiros anos aquello va como un rayo e despois non se sabe por qué, pero xa non é así a cousa, non? Entón, resulta que xa non vale o smartphone que comprei, xa non vale aquel portátil que comprei, senón que ou teño que baixar actualizacións que en moitos casos teño que pagar por elas, ou aquilo xa non arranca e xa deixa de ser funcional, non? Xa deixa de serme útil realmente. Entón, aí supón outra barreira, que é o custo, non só un custo puntual, senón un custo que vai sendo reincidente no tempo.
Despois, por outra parte, as tecnoloxías, se pensamos en como era a internet, non? Ao principio dos tempos, eu penso en que tiña 20, por exemplo, hai moitos anos, e agora xa ni siquiera esa rede social existe. Entón, facémonos unha idea de que a contorna é moi cambiante, non? Entonces non vale con facer un obradoiro de alfabetización digital de 3 semanas a tope este ano e con eso vou tirando, non? Sino que teño que estar continuamente en contacto coa tecnoloxía e coas ferramentas para ser capaces de que realmente sexan útiles e que as poida empregar, non? Entón, esa contorna cambiante, froito, por suposto, do avance, non? Tecnolóxico e que todos estamos a favor del, pero supón tamén unha barreira se eu non teño a oportunidade de estar en contacto permanente con esa tecnoloxía. E despois, por outra parte tamén, únese a esa carencia de formación, non? Nalgúns casos. Para iso, desde FEAFES Galicia, por exemplo, pois tratamos de poñer en marcha obradoiros de alfabetización digital, temos obradoiros máis dirixidos ao que é a búsqueda de emprego a través das novas tecnoloxías e demais. Damos tamén, por exemplo, acceso aos nosos usuarios nas nosas delegacións a que poidan vir, porque ter wifi na casa tamén supón un custo, non é tan sinxelo, non? Entón, tratamos de poñer na súa man pois as maiores facilidades posible. Pero, bueno, tendo en conta e sendo conscientes de que é difícil e que hai unha fenda complicada de saltar. Non obstante, bueno, eu tamén teño unha visión positiva, non? E creo que é interesante tela, porque senón vai ser complicado xogar a favor. E sí que isto, bueno, acaba tendo unha repercusión, non? E o que facemos sí que se ve que nos leva a algunha parte, non? Entonces, bueno, creo que con todo isto, con este traballo que ten que ser diario e non eso, quedarnos con unha acción que facemos un día ou unhas semanas e quedarnos, bueno, coa conciencia tranquila, non, de que iso valeu, sino que ten que ser un empeño constante de axudar e apostar por aqueles que o precisan. Bueno, en canto a miña opinión, a mí o que máis me preocupa nestes momentos é a fenda de xénero que existe nas TICs e nos empleos das TICs. E, se me permitides, leo un dato, non? Bueno, as mulleres xóvenes son necesarias na forza de traballo das TICs por moitas razóns, porque ademais aí é onde o nivel de empleabilidade é máis alto e ademais a cualificación é máis alta, logo as nóminas son máis altas. Pero hai un grave problema nestes momentos que sacude a Unión Europea, por iso hai unha Axenda Digital Europea 2020 que está focalizada precisamente en fomentar a alfabetización, pero tamén o estudo das rapazas nas TICs. Nos temos varios programas con outros departamentos tamén da Xunta de Galicia. Vimos de conmemorar o Día Internacional da Muller da Ciencia, tamén meto aí este ámbito onde se fixeron diversas mesas, e o 11 de febreiro e agora concretamente o 23 de abril os rapazas das TIC, onde estamos facendo concursos para fomentar tamén entre as vocacións entre as rapazas na enseñanza primaria e secundaria, non? É realmente preocupante os datos. De cada 1000 mulleres graduadas, só 29 o están en TICs, o 2,9%. E destas, únicamente 4 traballan no sector tecnolóxico, o 13,8% das graduadas en áreas TICs. Segundo unha enquisa sobre a Sociedade de Información nas empresas TICs galegas, o SINGA, de 2018, mentros que o 26,7% das persoas que traballan no sector TIC son homes que contan con formación TICs de grado medio superior, só o 7,2% son mulleres que dispoñen da mesma formación académica. Eu recordo que fai unhos anos na Facultade de Inxeniería Informática da Coruña había un 30% de rapazas formándose, de mulleres formándose nesta facultade. Hoxe non chega ao 13%, non? Por lo tanto, algo está pasando e é unha serie de, bueno, pois de, eu xa non lle chamo chuvia fina,
As rapazas hasta os 3-4 anos, isto está constatado, hasta os 3-4 anos se consideran exactamente iguais que os rapaces, non? Pero a partir de aí empezan a cargar a súa mochila con yo no puedo, eso non é para mí, etcétera, etcétera, etcétera. E tamén ocurre no ámbito familiar, pero ti como te vais a ser enxeñeira informática se iso é para frikis, é para homes, non? Isto en base a todo o coñecemento e os informes que sí se ven que existen en estes momentos. Todos os anos no CESGA, no Centro de Supercomputación de Galicia, que temos na Carballeira do Campus Sur, que inda que non é a miña competencia, vos aconsello que o coñezades, porque está efectivamente o supercomputador de Galicia, que fai tratamentos de datos, etcétera, etcétera. Tratamos de facer varios departamentos pois un encontro conectándonos tamén en rede cos institutos de Galicia, non? Para que as rapazas fagan preguntas e ademais levamos unha mesa de mulleres emprendedoras en distintos ámbitos que explican como elas aplicaron as TICs ás súas profesións, se non o estudiaron, non? E se o estudiaron, en que dificultades tuveron, non? E sempre nos encontramos efectivamente que incluso dentro da súa comunidade educativa lle dicen isto non é para ti, muller, mellor que te dediques, bueno, que fagas enfermería ou medicina, non? Está ocurrindo isto. Entonces, bueno, estamos loitando tamén contra eso, non? E tamén na familia, porque ven mellor pois outro tipo, por descoñecemento, outro tipo de profesións máis axitados para unha muller, non? Que volvemos outra vez ca carga de coidadoras que vamos asumindo pouco a pouco. E isto realmente é un motivo de preocupación, porque, insisto, estamos na era digital absolutamente, fai pouco o clúster das TICs en Galicia decía que facían falta máis de 5.000 traballadores e traballadoras, porque Galicia é unha potencia neste ámbito, inda que nos pareza pois, o mellor increíble, pero é así, e resulta que despois o traballo o copan os homes, non? Por lo tanto, aí temos un problema de fomentar vocacións e dirixilas hacia as carreiras STEM ou as TICs, tamén é unha das áreas que é fundamental, porque senón seguiremos no de sempre. E que eu teño escoitado moitas veces a Rosa e que é así. As pensións máis baixas aquí, por outros motivos no seu momento, que foi a pensión agraria, non? Bueno, a cotización do réximen especial, facía que despois, a hora de cobrar as pensións, as mulleres teñen unha pensión moitísimo máis reducida que os homes, ou non cotizaban e teñen unha non contributiva. Que nos vai a pasar nas próximas xeracións? Pois que se seguimos así, as mulleres van a estar focalizadas nas profesións feminizadas, e se vemos na Universidade de Santiago de Compostela o 68% do alumnado son mulleres, pero son carreiras efectivamente consideradas como máis femininas, non? Entendédeme o de máis femininas, polo tanto, e se nos vamos a Vigo, nos encontramos que carreiras tecnolóxicas, pois igual que o que vos poñía o exemplo de Coruña, bueno, pois que baixan moitísimas porcentaxes. Co cal nos encontraremos que seguiremos tendo pensións moi baixas porque as mulleres siguen ocupando postos, bueno, pois efectivamente, de axuda a domicilio, que son efectivamente maravillosas, pero entendédeme no contexto que eu estou dicindo, non? E siguen copando os postos de máis cualificación os homes, por lo tanto, aí temos que traballar. E remato, porque outra das fendas que me parece importante entre o ámbito urbano e o ámbito rural. Nos estuvimos facendo un programa piloto o ano pasado e vamos a inicialo este ano outra vez, que nos parece fundamental, e traballar sobre todo cas persoas maiores e sobre todo mulleres, que é o que lle compete a esta secretaría, por o tema da banca electrónica. Sabedes, os que vivides no medio rural, que se están pechando sucursales, eu conozco casos ao redor onde vivo eu, na zona da Ribeira Sacra, onde se pecharon prácticamente e se queda un caixeiro, incluso está fomentando a Xunta que haxa caixeiros automáticos. Por lo tanto, decidimos, imaginádevos, xente maior, que fenda se encontra tan enorme que para facer calquer xestión non controla a banca electrónica e se encontra que está en unha situación de absoluta indefensión, non? Por lo tanto, ca Unión de Consumidores de Galicia estamos traballando precisamente para darlle habilidades en banca electrónica e tamén evitar
que os estafen, como están estafando a tanta xente maior e como as miñas compañeras de mesa saben perfectamente, non? E outra cuestión xa un pouco máis banal. Estos días unha amiga comprou un coche despois de, teña un de 12 ou 13 anos, e ora os coches son absolutamente, vamos, electrónicos, e despois teña unha pantalla que é un gran iPad, e todo se move desde abrilo hasta darlle co pé para abrir o maletero, etcétera, etcétera, non? E me decía, é alguén do meu equipo, me decía, imagínate, Susana, unha muller maior, un home maior que vai a comprar un coche, oxe xa non encontra un coche, digamos, analóxico, non? Que te encontras tamén con esa dificultad, porque, evidentemente, hoxe, un coche, unha televisión, bueno, pois, outro día, e volvo a miña sogra, vai estar moi feliz, porque dice que non lle fago casi caso, hoxe a estou citando aquí moito, pero outro día na televisión aparecía, se non lle toca un botón, apágase. Nena, que pasa? Vos pasa o mesmo a vos na vosa televisión, non? Chámame nena. Quero decir que hai unha gran fenda aí, e sobre todo nas mulleres maiores. Se hai unha fenda digital importante no ámbito rural respecto ao urbano, que tamén teño aquí datos que vos deixarei, se queredes, tamén ocorre no xénero. Claro, non sei se Rosa, sí. precisamente nesa fenda entre rural e urbano, supoño que ti tes moito que dicir, non? Sí, un pouco recollendo tamén todo o que veu dala para cá, comparto plenamente o da fenda de xénero. Eu entendo que, además, a fenda salarial non empeza cando un empeza a traballar, sino que empeza na educación e termina na xubilación. A fenda é algo que se vai construindo desde que un vai socializando e vai aprendendo e vai tomando decisións na vida. Comparto tamén o da obsolescencia programada, o da necesidade de repoñer equipos, todas estas cousas, a verdade é que comparto absolutamente. Eu me gustaría, se acaso, desde a nosa perspectiva de traballar con mulleres maiores e tamén, sobre todo, con mulleres emprendedoras no ámbito rural, me gustaría aportar outras fendas ou sinalar outras fendas. Antes falaba da oportunidade de trascender o espacio, pero tamén o espacio é unha fenda cando falas do digital. Esa persona que ten un negocio no rural e que quere facer que se faga visible, o ten que facer esa persona e ten que aprender e non ten onde aprender, polo tanto o espacio é un problema, porque non tes ou no teu entorno onde aprender. Se queres que alguén che faga unha página web, a encontras online facilmente, pero ao lado da tua casa non o vas a encontrar. Esa persona que ten que facer a publicidade do teu negocio, yo tens que explicar por teléfono para que despois o meta a configuración. Quero dicir, o espazo tamén é unha fenda, porque nos separa de onde están os centros onde realmente se pode acceder facilmente á tecnoloxía. O tempo que tes que dedicar a poñerte en internet, en redes sociales, a facerte visible. Se tú tes unha explotación e tes que estar todo o día xa pendiente das vacas, de non sei que, non sei cuánto, en que tempo faz? O sea, ao final son cargas de tempo non só no noso sector, sino entendo que tamén en outros hai sectores onde é obvio que invertir en esa visibilización a través das redes, a través da tecnoloxía, é importante para nós tamén, pero non o tes computado no teu proxecto de negocio inicial, sino que é un tempo que tes que engadir a maiores para ganar esa nova capacidade competitivo de situarte no mercado. E despois hai unha fenda no rural que vai mellorando co tempo, menos mal, pero que sigue sendo obvia, que son as cousas físicas, as infraestructuras físicas de comunicación. Nós temos algunhas socias que, además, que son o banco de probas para todas as plataformas que salen no mundo mundial, que queren montar que si wifi vía satélite, que si non sei que, sempre nos acaban chamando, mira, que quero poñer, entonces van á casa de Verónica, ali aos Ancares, poñen unha antena a ver como enfocan para que colla o satélite, para ver que velocidade dá a conexión, se te bajas a foto ou non vai nin a conexión para arrancar. Entonces, pois si somos un banco de probas interesantes para as empresas de novas tecnoloxías, tamén está ben que te chamen, pois porque te teñen de referente e porque che permiten crear despois en esas empresas a necesidade do que tú tes, dicirlle a túa realidade, dicirlle, oye, mira, a antena é maravillosa, colocáchela excelentemente, pero non hai maneira de ver nada que pese máis de 2 megas, porque aquí isto, vamos, vai a pedales. Entonces, eso nos permite poñer eso. E xa por último quería sinalar outra cuestión que
pensando que as novas tecnoloxías a veces supoñen un avance que está ben, a veces generan dificultades que temos que buscar como correxir. E, por exemplo, para os profesionales, para a xente que traballa no medio rural, sean agricultores, ganaderos, emprendedores, todo isto da sede electrónica, como que, porque entre que tes que ir a solicitar o certificado digital, se eres unha sociedade xa tes que ter o das dúas personas, se eres unha asociación o da presidenta e o da secretaria, que tes que firmar digitalmente todos os documentos con un ordenador que está con la obsolescencia programada, que te tes que conectar con unha rede destas que va a pedales, con unha plataforma digital de la Xunta que el último día, a hora de que todo Dios quere meter as subvencións, está petada. Entonces, quere dicir, todas estas cousas que viñan a solucionarche a vida, pois a veces te crean un cacao de la leche e te metes unhos apuros que pa qué, pero bueno, tamén somos optimistas e pensamos que isto ten que avanzar, e sí que é certo que, recollendo o que dice Susana, estamos moi preocupados, por exemplo, con todo o que ten que ver cos servicios bancarios, porque xa temos 80 e pico concellos en Galicia que non teñen ninguna sola sucursal, e para a xente maior isto vai a ser un handicap importante na súa vida cotidiana, e é importante traballar en resolver esa dificultade. Por outro lado, non sei se a banca electrónica nos lo resuelve todo, pero polo menos que haya un plan B, está ben. Bueno, vamos a seguir avanzando. Xa saliu un pouco este tema nas intervencións anteriores, pero claro, o primeiro que pensaba é cando eu penso en tecnoloxías da información e da comunicación, automáticamente penso na capacidade comunicativa, non? E de comunicarte moito máis alá do que estábamos afeitos. Ese potencial non sei se serve tamén para rematar con estereotipos asumidos socialmente dende certos colectivos, como poden ser as mulleres do rural, ou as persoas con enfermedade mental, ou a xente maior, ou incluso as mulleres, e tamén se serven para destruir estereotipos autoasumidos dende eses colectivos. Non sei como vedes. Quen quere empezar? Patricia, ou mellor? Mismamente. Pois, en canto a isto, pois eu penso que pode servir para ambas cousas, non? Depende, vou ser moi galega e depende. Pode servir para rachar os estereotipos? Sí, eu creo que sí que pode servir. De feito, por exemplo, invítovos a que coñezades o blog de Mentalización, chámase, e o blog que fan o comité de... vou non dicir ben, que teño aquí anotado. Comité Galego en Primeira Persoa, que se fundou no ano 2017, é o comité que representa as persoas usuarias de FEAFES, vale? É un altavoz no que eles deciden que temas tratar, que non tratar, que vídeos poñer, sobre que reflexionar. É unha ferramenta para tratar de explicar quen son máis alá desa etiqueta, non? Que moitas veces lle queremos poñer de que é unha persoa con enfermidade mental. Bueno, eso é moito máis, non? Moitísimo máis, de feito. Entonces, sí que pode servir para iso, igual que, bueno, o tema que vos comentaba antes do Comité Audiovisual, por exemplo, no caso de DOA, igual que eu creo que tamén serve para as campañas de sensibilización que se fan, por exemplo, dende a Federación e dende as asociacións. As redes sociais pois son un altofalante moi potente, non? Nos soemos facer, por exemplo, campañas de sensibilización especialmente no Día Mundial da Saúde Mental, que é todos os 10 de outubro, e tamén os Días Mundiales da Saúde. De feito, últimamente algún, por exemplo, estaba relacionado coa depresión, que nos chega moi de preto, non? Entonces, todo isto pode axudar a chegar a todo aquil que estea disposto tamén a escoitalo, vale? Porque tamén temos que estarnos receptivos para poder facelo, pero pode axudar a rachar. Por outra parte, tamén creo que sí que pode seguir mantendo estereotipos. En que sentido? Aquí teño dúas xornalistas, vale? Pero resulta que os xornalistas e las TIC tamén é unha ferramenta que empregades moito, non? E tamén resulta que, bueno, pensando no colectivo das persoas con enfermidade mental, a veces en certas novas, non? Síguese trasladando un estereotipo de como esa persoa, sobre todo cando a veces, pois, por exemplo, pode haber algún suceso violento ou algo delictivo ou algo así, que enseguida se pon eso, non? Que esa persoa pois tiña enfermidade mental. Non se fala de se tiña o mellor miopía ou se tiña diabetes, eso danos igual, pero que ten enfermidade mental, sí.
En realidade, sábese que as persoas con enfermidade mental non son máis violentas que o que somos ou podemos ser o resto das persoas. De feito, en xeral, se poden, ao mellor, ser violentas son cara elas mesmas nun momento de moito sofrimento ou demais, pero non é o habitual nin algo que sexa significativo do colectivo, non? E, sin embargo, sí que se sigue un pouco mantendo ese estereotipo. Ese estereotipo tamén se sigue mantendo no audiovisual, así a grandes rasgos, non? Non sei se fostes ver Joker, pero é unha maneira tamén de manter ese estereotipo, non? Mais alada de que poida estar moi ben o actor na súa actuación e demais, bueno, sigue un pouco afondando neso, non? Entonces, bueno, creo que tamén os que empregamos as redes sociais e todas as tecnoloxías no seu conxunto miradas dende unha perspectiva amplia, tamén temos unha responsabilidade, eu creo, de cara a eses estereotipos de calquera colectivo do que queiramos falar, pero de revisarnos, non? E de pensar dúas veces, igual que pasa pois coas víctimas de violencia de xénero, moitas veces, non? Cando se fala dos casos de como falamos de o que levaba vestido, de que o que facía, o que deixaba de facer, bueno, pois todo iso, revisarnos, pensalo dúas veces e trasladar a información que sexa necesaria que aporte, non? Non aquilo que axude a reforzar cousas que xa sabemos que non son. A min, se me permitides, xa que falou de violencia de xénero, é un tema que me toca de cheo e que este ano foron asesinadas en Galicia, concretamente na provincia de Lugo, en A Pastoriza e en Lugo, capital, dúas mulleres, non? E é verdade, os medios de comunicación, e a pesar de que temos manuais para a boa utilización da linguaxe, para o tratamento dos casos de violencia machista nos medios de comunicación, seguimos persistindo no amarillismo. E vos recordo un caso que foi especialmente doloroso e especialmente amarillista, que foi o 16 de setembro, cando o asesino matou a 3 mulleres dunha familia en Valga. Eu estuve ali, como estuvemos outras persoas, a parte da atención necesaria, e era increíble como, e perdón, porque eu son xornalista, efectivamente, pero como veías no propio cementerio, buscando unha foto desa nai, da abuela, nai dunha das mulleres e abuela das dúas irmás que foron asesinadas, non? Entonces, bueno, cando a mí me preguntan en moitas ocasións, pero isto de visibilizar os casos de violencia machista e os asesinatos non é o feito chamada. Eu sempre digo que non, que a violencia machista hai que visibilizala, pero hai que saber tratala nos medios informativos, porque senón, efectivamente, ten un efecto nocivo e negativo. E o que decía Patricia ahora fai un instante, non? Eu recordo varios casos en Vigo donde o que se destacaba era o que exercía unha das mulleres asesinadas. E eu digo, pero e isto que aporta? Non é a primeira vez que por unha chamada á familia ou de motu propio chamamos os medios de comunicación para pedir, para suplicar que deixen en paz e que non saquen información dentro da liberdade de expresión necesaria, non? Pero hai temas que non aportan nada á investigación, non? Un asesinato terrible que tuvemos en Lugo, que é, bueno, dunha rapaza nova que prácticamente, leendo xornais, dá a impresión de que se lo merecía, non? O sea, é terrible, terrible. Por lo tanto, eu creo que, efectivamente, sí, a través da comunicación e se siguen con certos estereotipos e logo o tratamento que fai moitísimo daño á familia, como o caso de Pastoriza, que pediron e chamaron directamente a un determinado medio para que deixaran de facer, e que, ademais, en moitas ocasións se entera antes a prensa que a propia administración que ten que actuar a hora de acudir a un caso destos tremendos de violencia machista con resultado de morte, non? E eu non vin Joker, me nego, seguramente a verei, pero non me gusta que me leven así, non? Como as ovellas. Entonces, sí que vin por unha Hombres, Mujeres e Viceversa. E sí que vin Gran Hermano edición non sei que, non? Alguna.
E sí que vin, que me enterei outro día por o meu fillo, esta isla de las tentaciones. De las tentaciones. Claro. Logo, esa mochila, por que se carga, esa mochila desa rapaza? Constantemente nos están mandando, constantemente, as rapazas e están mandando ás nenas unhas imaxes hipersexualizadas e o que tes que facer e que te tes que someter a los deseos dese tronista ou dese pretendiente, etc. etc. E o peor é que consumen unha gran cantidad de televisión deste tipo, televisión absolutamente basura. Logo, outra cuestión, e xa me calo, a pornografía. A pornografía. É verdad que a miña xeración, e algunhas máis menos, cando, con 11, 12 anos, te vas ao dicionario a ver pois o palabro típico que queres ver porque tes a curiosidade lóxica, non? Hoxe o fan os rapaces e as rapazas, pero metes esa palabra aquí, inmediatamente te sale un vídeo absolutamente pornográfico e por que nos preguntamos, pero como xurden as manadas? É que se están educando, eu sou unha gran defensora da educación afectivo-sexual. E por que? Porque se están educando a través desto. E se vos poñedes unha canción de trap co seu correspondente vídeo, vades a ver o que non queredes ver. Entonces, é verdad que constantemente, bueno, e os anuncios xa en época navideña das dichosas colonias e perfumes, que mira que nos facemos moitos talleres sobre isto e, sobre todo, unha chamada de atención a pais e nais, porque, claro, nós temos o control do mando e temos que evitar, non? Eu sempre digo que non se pode poñer portas ao campo, pero hai que crear espíritus críticos nos nenos e nas nenas, non? Para que sepan discernir e que facer o amor ou ter unha relación sexual é de igual a igual, non o que están vendo eles ahora mismo a través, aí sí que sou bastante, son de verdad moi pesimista, non? Moi pesimista, e aí temos que traballar moitísimo en ese ámbito. E bueno, pero sí é verdad que é necesario referentes femeninos potentes e empoderados para evitar pues todo isto que están tragando, e digo tragando porque tragan información constante, mala información aos nosos nenos e nenas. Por eso, cando nos preguntamos como é posible, hai máis violencia agora que antes, por que se sigue reproducindo, si teñen máis información, se sigue reproducindo os estereotipos machistas nas idades máis temperadas? Pois por esta razón, non? Eu creo que nos veu, o decíades antes moi ben, nos chegaron moi pronto as tecnoloxías. Eu recordo facer campañas da Secretaría de Igualdade polo 8 de marzo en 20 para a xente moza, que era o que manexaba. Onde vai 20 que desapareceu, non? Hoxe está Instagram e mañá sabe Dios o que estará, non? Entón, claro, creo que temos que traballar moito isto, non? E temos que traballarlo, bueno, pues, en xornadas como estas, que non me canso de agradecer ao Colexio de Psicología, pero tamén os medios de comunicación e, por suposto, bueno, sí que as familias, os pais e as nais, no tema de Telecinco e todo esta, que é terrible, é terrible. Eu non me creía que existía este programa hasta que estuve unha semana na cama e o vin, non? Entonces, vou seguir por esta senda do masoquismo como Sí, xornalista, masoquismo social, porque me parece moi interesante eso. Os medios de comunicación tamén temos que facer moita autocrítica, non? Sobre o tipo de estereotipos que trasladamos. Entonces, máis masoquismo, non sei, Rosa, que tipo de estereotipos... Sí, eu coincido coas dúas intervencións anteriores en que basicamente os espacios digitais e de comunicación, as redes, tal como están hoxe, construen e estereotipan máis do que axudan a deconstruir esos estereotipos. Tes esa ventaniña de oportunidade de tú facer o teu perfil, sea personal ou de negocio, onde te enseñas como te queres ensinar. Pero eso ten o alcance que ten, o que tenga gran alcance é o que estaba dicindo ahora Susana, toda esa capacidade comunicativa onde hai unhas grandes inversións e tal. Entonces, todas esas cousas se poden, desde logo, no de xénero é terrible, comparto 100% o que acaba de decir Susana, pero, quero dicir, esos estereotipos se manteñen, por exemplo, tamén en relación coa visión que nos transmiten do rural e do urbano. Pois ese rural
ou che describen como ese rural empobrecido, que de miseria, de pasar fame, de que non hai de nada, ou ese lugar bucólico de las montañitas de irte a pasar las vacaciones. Entonces, no medio hai un montón de xente que vive creando pequenas posibilidades, e é a que non se ve, pero é realmente a que articula o rural, a que fai que o rural teña un tecido e a que fai que isto siga tirando, non ni lo uno ni lo outro, pero os estereotipos que se transmiten a través das redes, pois finalmente, desgraciadamente, son esos. E eso, eu creo que tamén temos que ter en conta que o altavoz, a capacidade de comunicación non a temos nós a título individual, sino que eu creo que é un espacio donde os poderes públicos, e non é unha chamada de atención, sino unha invocación, unha invocación donde os poderes públicos teñen de alguna maneira, e non a nivel local, sino que é algo que trascende moitas capacidades de un goberno local, incluso da administración autonómica. Habrá que buscar esos espacios de consenso donde construir algo máis igualitario, algo máis real, algo máis respetuoso, porque nas redes sociales e na comunicación hoxe hai un nivel de estrés e de agresividade e de falta de respeto e de, que te llaman de todo así sin saber por qué, que te quedas así un pouco tal. Entonces eso, individualmente, desde o teu pequeno recuncho, onde o que queres é comunicar humildemente lo que quieres hacer, é moi difícil de contrarrestar, sabes? A veces que despois, pero introduzco xa, o tema de que a veces tú queres comunicar algo moi sencillo e a mellor desafortunadamente te entra alguén que es la leche e te dá un zasca, e despois te entran tropecientos mil mensajes e dices tú, pero que fixen, rompín algo, si o único que quería era decir que queremos facer un cursillo humildemente de non sei que para a nosa xente. Quero dicir, a veces esas cousas, e tú individualmente tes moi complicado xestionar esas avalanchas. Entonces é un lugar moi deshumanizado e donde os estereotipos desgraciadamente perduran, e además está sendo un entorno demasiado agresivo para defenderse dentro individual. Por eso fago un chamamento a que hai que construir isto dunha maneira máis social e máis igualitaria. Claro, introducías agora ese tema de que eu quería preguntar da cara máis escura, non? Do mal uso ou das prácticas nocivas que hai asociadas ás novas tecnoloxías, non sei, Majo, se me haces un pouco de masoquismo tamén, de estereotipos que trasladamos aos medios de comunicación, e as vosa experiencia e a túa experiencia sobre este mal uso ou as prácticas nocivas ou cousas deste tipo, non? Dos trolls que se fala e do mal rollo imperante nas redes sociais. A verdade é que as redes sociales teñen ese punto anónimo, non? O que parece que estás na casa só e parece que podes permitir calquera cousa. Nós o temos claro, e a xente maior tamén sufre de edadismo, vale? Hai moitos prejuicios sobre a xente maior e as mulleres maiores e no rural. Claro, é que é importantísimo, non? E sí que hai importantes movimentos como cidades amigables, cidades educadoras, cidades compasivas, cuidadoras. É dicir, sí que se está buscando, de alguna maneira, buscar algún pacto social onde sexamos conscientes de que vivimos seres humanos diversos, con diversas capacidades, en condicións de xénero, económicamente, que cada un vive nun espacio. E nós, por exemplo, trabalhamos moito aí o tema interxeracional. Eu penso que o punto, eu como nai xa síntome moi responsable de 2 nenos polo tema do xénero, cada vez sufro máis, non, nese sentido, porque creo que teño responsabilidade, pero logo como profesional tamén, a min gustame moito que os meus nenos vayan a Tegal e que estén cos maiores, tiveron a oportunidade de estar con o seu abuelo que estaba nunha residencia e o primeiro día que foi a residencia a ver ao seu abuelo non dixo que foi o peor día da súa vida, pois eso había que cambiálo, non? Pois a residencia buscou espacios máis amables onde puidéramos estar todos xuntos en que, bueno, ser máis amable, non? Nese sentido. E creo que é o que temos que facer, e os medios de comunicación e todos os profesionais. A xente maior, pois agora xa non lle chamamos abuelos, xa non sabemos que chamarlle, non? Porque persoas adultas, seniors, millennials, selenials, adolescentes, xeroadolescentes, de verdade que hai todos esos nomes, depende do documento que vai a escribir, xa non sei que poñer, non? Porque ao final son persoas.
verdad? Entón, punto, vai por aí, ten que ser algo así. Hai unha médico, Paloma Navas, creo que di que en relación á actitude de facerse maior é unha actitude que ten que ser a título individual, pero tamén a título colectivo, non? E creo que iso case o traslado case a calquera colectivo dos que estamos aquí a falar, verdad? Penso. Non sei se sobre o tema ese das prácticas nocivas ou a cara máis escura das novas tecnoloxías, se queredes aportar algo. Eu, pola nosa parte, creo que sinalaría que, bueno, principalmente creo que un dos riscos é o tema da privacidade, non? Un pouco a perda desa privacidade que antes nos parecía máis blindada e agora é complicado de xestionar a veces a nosa identidade, incluso eu outro día estaba con un grupo de persoas que están facendo búsqueda intensiva de emprego e dixemos, bueno, imos poñer o noso nome en Google, non? Para saber que se di de nós. E o primeiro, parece moi básico, pero moitos deles pois nunca o fixeran, non? Para decidir tamén, porque tamén a Google se lle pode pedir que certos contidos, sí, sobre a miña persoa, se considero que non quero que estean vinculados ao meu nome, podeselle pedir que o retiren. E en certas ocasións fano, que nos temolo feito. Pois cousas como esas, non? Decidir máis ou menos que é o que se traslada aos outros sobre min na rede, creo que é algo importante. E despois nos, dentro do colectivo das persoas con enfermidade mental, en certas ocasións, algunhas persoas hai unha comorbilidade con patoloxías relacionadas coas adiccións, non? Ata agora, as adiccións, cando pensamos en adiccións, pensamos en adiccións a sustancias, non? O alcohol, o cannabis, a cocaína, pero xa dende hai uns cantos anos, tanto no DSM como agora no CIE, que é a clasificación que fai a Organización Mundial da Saúde, xa se considera que tamén podemos ser adictos aos videoxogos, por exemplo, e que tamén podemos ser adictos ás apostas, que hai adiccións ao xogo de azar, non? En xeral. Tanto os videoxogos que teñen ese componente tecnolóxico necesario como das apostas que nos están bombardeando por doquier e por todas partes para o tema das apostas, está habendo un boom, sobre todo, por esa inmediatez que fai das apostas online e das casas de apostas que se teñen aberto e de que en cada bar hai unha máquina onde podo apostar, non? Entón, tamén, nese sentido, estamos detectando pois que tamén hai máis casos relacionados con iso, porque precisamente, antes non había iso, entón é imposible que tiveramos problemas con iso, non? E agora sí que o está habendo tamén máis, nese sentido. E un canto ás prácticas nocivas sigo case en temoza, non? O sexting, o grooming e demais modalidades. A verdade é que nós levamos anos coa Dirección de Xuventude e con Pantallas Amigas, que é unha fundación que traballa precisamente neste ámbito, non? Para formar a rapaces e rapazas. E se vas a practicar sexting, primeiro fixemos varios vídeos que están colgados na web, se vas a practicar, donde decimos 10 razóns para non practicar sexting. Despois nos dimos conta o que decía antes, non poñer portas ao campo. Entón, decimos, se decides practicar sexting, ten en conta estos 10 tips, non? Temos uns vídeos moi pequenos. E eu volvo de antes, non? A responsabilidade tamén do entorno, da familia, e creo que se refería a Rosa tamén a isto e da sociedade. Cando creemos que os nosos fillos, e non te quero asustar, que dixeches que tiñas fillos pequenos, cando creemos, o mellor as 10 da noite, que antes o falábamos fora, non? Que un fin de semana, un sábado, colles unha copa e te sentas a tomar ou a cenar tranquilamente e os rapaces xa están na cama, o mellor están metidos en un grave problema. Porque o mellor están practicando sexting, que é algo que estamos levando tamén aos centros educativos, porque parece algo como moi natural, non? Por outras formas de relacionar que non facíamos a xeración analóxica. Lóxicamente, mándame unha foto, mándame, desvístete un pouco máis, es para ti, para mí, demuéstrame que me quieres, isto é que o estamos vendo constantemente, non? Mandas a foto, mandas o vídeo, logo esa parelliña, lóxicamente, se deixan e ao cabo de uns días nos encontramos que está circulando por toda a rede, todos os amigos, todas as amigas ven ese vídeo, non? Despois xa ven
o problema maior, e iso dá lugar incluso a suicidios. Outro día o falábamos con efectivos da Guardia Civil en unha mesa de coordinación que dos suicidios que se producen debido a estas causas. Por lo tanto, tamén vou ao que se comentaba antes, o dereito ao olvido, tamén a que podas borrar. Fai non moito tempo un programa, creo que era no de Pablo Motos, sacaron un libro así da letra pequena que ti te deberías leer cando che salen os cookies e das a aceptar porque queres entrar directamente nesa página, non? E que todos debíamos ler. Nada é gratis nas redes sociales. Estamos sendo un pouco pesimistas, pero tamén hai cosas... Nada é gratis, porque inmediatamente cando das a aceptar a eses cookies, e antes deberías ler todo ese tocho de letra pequena que non lees nin Garta de Viño da Ribeira Sacra, nin de Valdeorras, pois estás xa meténdote, estás vendendo información. Non vos tedes dado conta que moitas veces estás buscando mellor algo para mercar vía correo electrónico e de pronto se che entra non sei cantos correos ofrecéndote ofertas sobre eso que ti buscabas ou simplemente con unha palabra que tecleaches en Google. Entón, esos son os graves problemas. Pero así, a min, a verdade, o que máis me preocupa é, por un lado, o dereito ao olvido, dado o que decía antes Rosa moi ben, as redes sociales, internet está sendo moi agresiva, e salen cousas moitas veces, esas fake news e todo isto, que despois, se ti eres a víctima, é moi difícil tamén que, tens que meterte en un mundo de burocracia para que te borren, e aí creo que hai unha gran indefensión. Hai que ter moito cuidado co que aceptamos e demais, porque temos aí graves problemas. E por último, decir que, respecto a a utilización, a malo uso das novas tecnoloxías por parte dos rapaces e rapazas e a falta de control moitas veces, ou de ter uns teléfonos intelixentes que non teñan certo control parental, te podes encontrar efectivamente con redes de pederastias nas que están metidos os teus propios fillos. Estou falando de aquí en Galicia, non estou falando de que isto pasa en Nueva York ou en Berlín, non, aquí en Galicia, gracias a forzas e corpos de seguridade e gracias que temos, ademais, expertos magníficos e expertas en delitos digitais, pois están levantando. Pero, ollo, porque aquí temos un grave problema, un gran descoñecemento todavía, e temos que informarnos e formarnos. Bueno, vou introducirse ao último tema, temos que ser un pouco breves para deixar un tempo para preguntas. Ata o momento estivemos falando das novas tecnoloxías dende o punto de vista dos usuarios. A mí gustaríame introducir outro punto de vista, que é o dos creadores de tecnoloxías. Non sei se, na vosa opinión, credes que é necesario diversificar o perfil ou as persoas que crean a tecnoloxía para así ter unha maneira de ter en conta diferentes necesidades, enfoques distintos, e non sei se tamén botades en falta a adaptación desas propias tecnoloxías a diferentes circunstancias, non? Eu falábamos tamén antes do inicio da charla, sempre decía, parece que os que crean a tecnoloxía creana para que non son eles, que son el hombre blanco heterosexual de la sociedade occidental, non? Ao final. Empezamos por Susana, si che parece, nesta última cuestión. Sí, eu totalmente de acordo, non? Creo que ten que haber diversos perfiles, por eso insisto moito na participación das mulleres a hora de diseñar programas, etcétera, non? E persoas maiores tamén. Hai asociacións de persoas maiores, onde me vieron visitar fai pouco tempo, porque teñen programas con perspectiva de xénero moi interesantes, porque son necesarios efectivamente para xente moza, xente rapazas, porque os que diseñan normalmente son, o acabas de decir ti perfectamente, non? Son homes de unha determinada edad e eu creo nos equipos mixtos. Creo que son fundamentales en todo, pero nesto fundamental. Majo, que fala das persoas maiores. Sí, totalmente de acordo. Penso que hai que tender a modelos máis horizontais, non? Donde o servicio do produto ten que ter relación cas persoas, non? E ca diversidade, e todos temos que participar niso, non? Penso que sí que é certo que os maiores cada vez son máis exixentes e son moi bo, non? E nós tamén, non? Tamén como consumidores, aínda que hai un montón de cousas que aínda non sabemos,
algo, non, xa sabemos que cando aceptamos esa cookie non está moi ben feito, verdad? Pero sí que é certo que tento ser máis horizontal e participar todos en todo. Rosa, non sei ti como... Sí, eu creo que hai que buscar outros perfiles para que haxa outros produtos. Tamén é verdad que quen está no mundo e ten un negocio que quere é vender. Entonces, todo se fai pensando en el perfil tipo del consumidor que aparte do que fabrica, pois é eso. Entonces, deberíamos intentar diversificar os contidos e intentar incorporar pues, las diversidades tamén en esos contidos e, sobre todo, facer ferramentas máis útiles e máis accesibles para esas persoas que están máis atrás na fenda digital na que falábamos ao principio. E Patricia, para pesar? Sí, eu creo que a fenda aquí, sobre todo a nivel de os creadores e de xénero, non? Principalmente, como xa falastes, e creo que sobre todo a través pois, de grupos focais ou de ser testeadores, non? Como decía ela no rural, pois emplazar a máis colectivos que sí que poidan testear eso de diferentes maneiras, con diferentes capacidades e que axuden a pois, ou facer distintas versións ou unha mesma versión que poida ser amable para diferentes usuarios e usuarias, non só pensando nun prototipo máis regular. Bueno, pois abrimos unha quenda de preguntas, non sei se alguén quere aportar algo á conversa, sacar algún tema que mellor quedou no tintero. Non sean tímidos. Falamos moi ben. A agenda que hai, por exemplo, a cuestión de tipo de xénero, eu considero que estamos dando pasos pero moi cativos, moi, escoitase, moi a modiño. Eu analizando ese tema, porque sobre todo nos centros educativos, no instituto, vexo que é un pouco como na transición española, que ninguén dicía que era de Franco, pero no fondo pensaba Franco estaba ben. E agora acaba de sair un pouco por aí o sinal, non? Pois no estereotipo de xénero tamén considero que hoxe todo o mundo non quere falar deso, acepta que está mal, pero non é un convencimento profundo, familiar, das persoas que teñan que influen precisamente a hora de educar, a hora de facer guiños sobre un aspecto, sobre outro. Entón, ese é un proceso moi lento porque a xente que podría, digamos, incidir non está moi convencida no fondo. Verbalmente sí, pero no seu fondo aí logo na vida diaria sigue reproducindo eso e non lle parece tan mal. Entonces eu considero que é un proceso moi lento porque habría que actuar sobre o convencemento individual das persoas que inciden na xuventude, e considero que non solamente no ámbito familiar, sino tamén no ámbito educativo. É dicir, o profesor non vai a defender a desigualdade de xénero, eso non lle cabe na cabeza. Pero, claro, hai moitas actitudes, incluso de linguaxe non verbal, que o mellor o está reproducindo. Entón, eu creo que por aí é onde está a dificultade de poder avanzar máis rapidamente. É unha reflexión, non é unha pregunta, pero eu quería facela. Gracias. Eu se podo decir, dou clases nun centro de FP aquí en Compostela, xa hai un grupo de rapaces que están a formar, a traballar sobre as novas masculinidades, non? E vai un pouco a parte da educación. Encántame eso, porque creo que os homes tampouco teñen fácil, teñen que buscar novos referentes, non? O que hai non vale, non? E hai que darlle aí unha volta, e a xente nova, bueno, hai xente que o está a facer. Entón, hai esperanza. Sobre as novas masculinidades se está traballando efectivamente, quizás, como decía vostede, non con todo o ahínco que debía. Nos presentamos fai poucos días ca Editorial Galaxia con Jorge Marín, que é o profesor da Universidade de aquí de Santiago de Compostela, que é un experto, temos un dos mellores expertos en novas masculinidades de España. Tamén estamos facendo a través do teatro
cos rapaces e rapazas, que as persoas maiores, sobre todo tamén, un programa que se reflexiona sobre todo isto, porque hai varios grupos de socialización, que son a familia, eu insisto moito na familia, nos pais e nas nais, estamos intentando vincular as AMPAs, está efectivamente o sistema educativo, evidente, non? Están os amigos e, por suposto, tamén están os medios de comunicación. Sí que creo que hai, estou de acordo con usted, que hai que traballar con máis ahínco en todo este ámbito. E, sobre todo, o que decías ti, parece fundamental, as novas masculinidades, porque tamén os rapaces están moi despistados, non? Lles estaban enseñando e sigue todavía, os nenos non choran, ti eres o forte, ti eres... Entonces, todo eso, e é replantearse todo isto. Eu vos recomendo o libro, ou se alguén o quere, temos na Secretaría, Papá, por que non pintas as uñas de colores? Que se presentaba fai poucos días aquí, de Jorge Marín, porque é un pouco unha reflexión sobre todo isto, non? É moi importante. É que é o que decía antes Rosa, é que creo que temos que darlle unha volta a todos, non? Todos temos que darlle unha volta a este e tomarnos máis en serio, porque senón estaremos sempre... Pero creo que sí que se está falando este tema. Pois isto é unha proba e afortunadamente estamos visibilizando e falando. É verdade que hai moitos que o fan ca boca pequena ou porque queda ben en un momento determinado, en un ámbito determinado, pero despois, a hora da verdade, non actuamos. Sí. Levando o terreno do que hoxe das redes sociais e compartindo absolutamente o que acaban de decir, e volvendo con algo que antes tamén comentaba Susana, el programa este que está ahora o de... Las tentaciones. La isla de las tentaciones, claro. Sí, é que despois de toda esa polémica eu leí un titular en Twitter, porque, bueno, para ler todo non dá a vida, para ler todo o que che colgan polas redes sociales, tamén esa é outra, que poñía que a presentadora, que é unha das miñas cantantes favoritas, Mónica Naranjo, que me levei un chasco de que pa que dice que é un programa moi feminista. A ver, é que temos unha confusión mental que é la repera, pero claro, quen vai a salir a contrarrestar semejante mensaje de semejante diva? Entonces, claro, que sí, que la educación, que sí, pero eu sempre digo que sí, que a educación, fundamental a educación, pero para cando salgan da escola xa vamos todos un pouco maiores, entonces non sei, insisto en esa necesidade de darlle unha volta a todo isto, porque claro, as redes sociales, os medios de comunicación, o potencial que teñen cando che lanzan estos mensajes é que eu non me podo, o sea, non vin o programa, o sea, todo isto é de oídas, pero só pensar que a presentadora dixo que todo iso que oín sale de un programa que se cataloga como feminista, digo, non sei, alguén aquí ten que estar moi mal da cabeza, porque isto non me parece moi normal. Bueno, eu cheguei a escoitar que promocionaba as masculinidades disidentes ese programa, porque era unha cosa tamén de, bueno, a ver, tampouco, creo que había por aquí outra pregunta. Máis que unha pregunta era un apunte, unha reflexión pequena, que tal vez é unha cuestión de conceptualización. A sociedade digital, ou redes sociais, son fundamentalmente un negocio, e como todo, é a fenda que ten, é dicir, quen pode comprar, quen compra, a ese vamos. Nin máis, é un negocio máis de... Despois que utilizamos, sí, pero quen utiliza máis, a quen se lle vende máis, pois para ese vai, non vai para cantas vendas hai nas aldeas de produtos, poucas, a pesar de que haxa moitas desas que dixeches antes, e a xuventude compra, ou xente de certa idade, entre tal idade e tal idade, que se compra basicamente a maior parte dos produtos por internet. Entón, é isto o negocio. E despois, aquilo que se falou das adicións. Entón, o tema da adición á pornografía, de aprender o que é a sexualidade, iso desde a psicología, pois é algo que preocupa moito. Aprender a sexualidade a través da pornografía, co cual aprender no propio corpo, é dicir, aprender a excitación e aprender os camiños da sexualidade a través de algo tan nocivo, que sería como deixar que os nenos aprendan a comer vendo un programa ese programa que hai de comer hamburguesas gigantes de 4 kilos, é dicir, iso é educación de comer.
Non, pois eso ocurre, e iso sí que é moi preocupante, porque son como vías de non retorno. Eso sí é preocupante. E claro, tamén como negocio, e eu sí que non sei como se pode acotar, ainda que o Consello poder poñer portas ao campo, como se pode acotar iso? Como se pode... Formación, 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 educación, educación, educación. Eu estou totalmente de acordo con vostedes. Si tedes agora, ou contigo, se me permites, si tedes Instagram, eu o teño, e bueno, vos metedes polo que todo se vende, hai unha cantidad de influencers, se dice así, tremendo, pero a rapaza que se pon co vestido así, que ademais xa se ten feito bromas que non son para bromas, e que esa rapaza está vendendo, e os me gustas famosos que se siguen. Hoxe a mañá viñen un pouco decepcionada, estuve a primeira hora da mañá nun instituto en Palas de Rei, con unha referente, Ana Corredoira, que a conoce seguramente Rosa, que é unha bióloga de 30 anos que decidiu marchar de Santiago para a gandería da súa familia e vivir ali e traballar ali con moitos problemas. Efectivamente, o que decía antes Rosa, de o bucólico a somos pobres de solemnidade no campo, vivimos como esclavos, hai a xente media, ben formada e que está levando adiante unha explotación gandeira tamén con todos os seus problemas. E preguntaban ali, estaban preguntando aos rapaces e as rapazas si coñecían algunha investigadora ou algunha inventora. Non calaban. Entonces despois eu preguntei influencers, empezaron a falar de este, del outro, de la tal, el que claro, que mal o fixemos, non? O que mal estamos facendo. E eu creo que con educación e formación, o caso é estar falando desto, porque dende a miña experiencia, que cando me veu a regla por primeira vez, a miña mãe o único que me dixo foi, bueno, ahora cuidado con los niños, porque sabes que podes tener un bebé, ¿no, Susana? De eso a que se estén formando na pornografía, pero que pasou? Pero que non podemos... É que isto é moi grave, O sea, pasamos desta xeración... Bueno, había outras que nem falaban, non? Pero é que... Que pasa? Pero por que non podemos traballar e falar sobre a sexualidade sana, como vostede decía, o amor ao corpo e... Temos que darlle unha volta moi grande, moi grande. Sí, eu vou rachar unha aquí a favor da mocidade, vale? Bueno, isto non é contra a mocidade, eu creo que é contra... Pero me cago na mar, vamos a... Os que temos as responsabilidades, non? Sí, sí. É porque o que estabas dicindo, non? De que cando a primeira regla é o consello que houve foi ese, o problema é que en moitos casos sigue pasando o mesmo. Sí, eu creo que hai en algúns casos nos que as familias sigue sendo un reto falar de sexualidade de maneira natural cos seus fillos e coas súas fillas na súa familia. Entonces agora o que hai é un altavoz máis grande para esa pornografía, por suposto, e hai unha accesibilidade moito maior. E iso ou moito cambia a cousa, pero creo que non vai mudar, o sea, non imos poderlle poñer cancelas, non? Entón, a maneira de poder contrarrestalo é a través da educación afectivo-sexual que nos queiramos dar, pero para iso temos que ser os adultos que nos sentemos e comecemos a falar disto, e non podemos falarlle aos 15, que nos dirán que queres que te explique, non? Claro, isto empeza dende moi abaixo, xa, falando de que é o noso corpo, de coñecernos, de a interrelación co outro neste eido, das diferentes posibilidades, e tamén as redes axudan nesto, non? Por exemplo, hai algunha webserie, Sex, chamase, non sei, se a coñecedes, protagonizada por adolescentes, detrás dela tamén está unha asociación que se chama Seia, por exemplo, que traballan na saúde da educación emocional na infancia e na adolescencia, pois hai maneiras de traballalo, de velo e de aportar en positivo, non? E se queremos que isto mude, temos que poñernos nos a eso.
a mocidade creo que non é máis que o reflexo do que nós lle estamos proxectando, non? E por suposto que hai moitas máis posibilidades e teñen moitas máis portas que tiñamos os de xeracións anteriores, pero creo que nos temos que revisar, non? A nos mesmos antes de, bueno, de botarnos así tanto armaos á cabeza. Claro que sí. Non sei se hai algunha outra pregunta. Bueno, pois entón damos por... Ah, sí. Era enlazar co que acabar. Bueno, primeiro agradecer á mesa realmente todo o que nos aportastes e todas as reflexións que, aínda que parece que sabemos moito, pois moitas veces non sabemos moitas cousas desto, non? Pero para aportar un último graniño que falaba a compañeira, e é, estando totalmente de acordo en que hai que transmitir esa formación e educar en valores e facer educación afectivo-sexual aos nosos nenos e nenas dende ben pequerrechiños e aos nosos mozos e mozas para realmente estar prevenidos con todo o que falábamos, a miña pregunta é, hai que facelo xa? Que non fai? Os pais e as nais non. Porque isto é moi bello. Van cambiando a maneira de como transmitimos a información e a transmitimos cando ten 15 anos, pero non deixa de ser pois o mellor a Susana educaron de tal, os nosos lle diremos tal, pero realmente esa educación formada non a van a facer os pais e as nais polo que falamos. Por moitas razóns, que non vamos a discutilas agora ni falalas. Polo tanto, na escola, que non vai facer o tutor ou a tutora? Non, tampouco. Granos, temos que ter profesionais no campo educativo, tanto en primaria como en secundaria, para facer educación afectivo-sexual. Polo tanto, a psicoloxía sabe moito desto. Sabe de valores, sabe de autoestima, sabe de habilidades, sabe como transmitir aos nenos e ás nenas desde ben pequerrechiños e pequerrechiñas como hai que educalos. Poñámonos xa, reivindiquemos profesionais de psicoloxía en educación primaria e secundaria, e realmente será unha maneira de apostar por unha prevención en moitísimas facetas, non solamente na digital, en moitísimas na vida das persoas, para ter outro tipo de sociedade. Pero para eso temos que apostar e creer na prevención e educación, porque o decimos, pero despois non somos capaces de levarlo adiante. Por lo tanto, fai falta profesionais de psicología. E cando digo isto, non o digo solamente para ter menos psicólogos e psicólogas no paro, non me confundan por aí, sino por todo que a nosa disciplina científica pode aportar á sociedade nese benestar das persoas e das comunidades, e tamén porque a sociedade se beneficiará da sabiduría e desa ciencia que é a psicoloxía. Polo tanto, apidamos xa, porque noutros países existe, aos nenos e ás nenas se lle enseña no seu medio escolar que pasan moitas horas, moitas, realmente, non é solamente currículum de matemáticas de 2 e 2 son 4. Necesitamos tamén outro currículo. Apostemos por él e eu creo que o podemos conseguir. Gracias. Eso que estaba pensando. Bueno, pois se non hai máis cuestións, damos por... Sí, ali no fondo. Se anima la gente. No, quería decir, eu non son psicóloga, ni nada, pero gustame ler. Teño lido que aos nenos pequenos non fai falta esperar aos 10 anos, que hai que decir os perigos sexuais que se poden atopar por a rúa unha persona, pois eso, o típico desconocido. Xa non digo, te voy a dar un caramelo, pero aos nenos non hai que ter tabúes, porque os nenos xa cando empezan nos parvulitos, xa entenden moito. E hai que decir a realidade, que lle pode atacar a alguén, que alguén lle pode seducir e leválo a outro sitio. Eso pasa. E a veces algún pai, algún avó pensa que non lle vai pasar, pero pasa. Entón, eu teño lido en algunhas informacións que hai que decir que se lle queren tocar os seus membros sexuais, genitais, etc., que digan, no, isto es mío. O sea, bueno, teño lido en castelán. Isto es mío, que se poñan a defensiva, que non se deixen. Hai que prepararlos. Eu non teño fillos, pero hai que prepararlos desde ben pequenos para este tipo de... que lle pode pasar, Ahora tiñamos para outro tema ben interesante, os abusos sexuais, sí que tiñamos aí, pero... Bueno, un reto para o próximo ano, non? Eso. Se me permite a moderadora unha reflexión, non sei,
que non se enfaden, pero que estou vendo absoluta maioría absolutísima de mulleres aquí neste foro. A min isto me sigue preocupando. Eu como secretaria xeral casi sempre estamos, e Rosa, que nos conocemos, e perdón Patricia, Majo, pero casi sempre decimos que teñen que estar eles tamén, non? Para intentar cambiar as cousas, cambiar un pouco o mundo, porque eu creo que estamos moi convencidas, non? E que vamos un pouquiño, perdón os caballeros, pero que vamos un pouquiño por... Pero é que é chamativo que neste foro a inmensa... que esa maioría, vamos, impresionante, non? É unha constante. Sí. Que estamos máis... Eu lanzo esta pregunta, non? Estamos máis concienciadas as mulleres de que temos que cambiar as cousas que os homes. Por suposto que estades aquí, sí, non? Pero vamos. Bueno, pues nada, damos por finalizada esta mesa. Moitas grazas ás 4 convidadas. Nada, quedades embrazados a mañá, 7:30, aquí na sede da Fundación. Hai unha nova charla que é sobre novas tecnoloxías e novas relacións sociais. Moitas gracias a todos.